Ao principio convencime a min mesma coa excusa do cambio climático, pero co paso dos días chegou á miña boca a resposta correcta. Por lógica. Son vegana por lógica. Cada día, cando decido servirme un plato de comida, cando me ducho, cando me maquillo, cando me visto ou cando elixo o meu ocio, tomo a decisión de non empregar animais. Pode soar difícil, pero como vai resultar difícil elixir tantas veces o día paz e xustiza? E isto é o que me enche cada día cando tomo estas decisións nas cales ata fai nada utilizaba unha cantidade inxente de animais. Sen decatarme, sen facer a conexión, sen pensalo, automático. Cada día que non fun vegana non me plantexei a cantidade de animais que tiñan que morrer para que eu tivese o que tiña. Non fun consciente de que a gandaría é un dos maiores causantes do efecto invernadoiro, nin que a miña dieta é unha das que crean o cambio climático tal e como hoxe ten lugar, nin que ela era unha das que axudaba a que se derretisen os polos. E por iso tamén unha das causantes de que os osos polares estén case en peligro de extinción. Sí, porque os osos polares son máis cookies, entonces dan máis pena que morran que vacas ou porcos, e así, non? Cada día que non fun vegana non me plantexei ou non fun consciente de todas as persoas que non puideron comer ou beber por todos os recursos que requeriron os gramos de carne que eu me iba a comer. Porque está demostrado que... Que está demostrado? Está demostrado que todos os cereais que se plantan actualmente para alimentar o gando que vai alimentar só o 20% da poboación, todos eses cereais serían suficientes para alimentar a poboación mundial actual. Cada día que non fun vegana non souben nada disto. Non sabía que tiñamos a disposición de todos e cada un de nós a capacidade de facer deste planeta un mellor. Ou que polo menos tiñamos aínda na nosa man a posibilidade de non destruílo completamente. Cada vez que non fun vegana non souben nada disto. E por iso hoxe son vegana. Un gran xenio dixo algunha vez que aqueles que temos o privilexio de saber temos o deber de actuar. E por iso son vegana. Porque considero que é o meu deber. E quero admitir que nunca estiven en maior armonía co planeta, coa vida e coa xustiza. E conmigo mesma.